En poucas horas, Ar de Bogotá, Amaral, Miquel Izal ou Viva Suecia subirán a este escenario. Forman parte do gran cartel do Caudal Fest 2024, a última gran festa do verán en Galicia que se celebrará a carón do Miño na contorna do Pazo de Feiras e Congresos. Un evento consolidado que cada ano vai a máis. Nesta edición haberá récord de asistencia con 40.000 entradas vendidas. Hoxe en día o Caudal Fest xa é un dos maiores referentes da nosa rexión, un dos festivais máis multitudinarios de Galicia e tamén un dos referentes de España. O noso slogan do Caudal Fest sempre foi a última gran festa do verán. Seguimos apostando porque o Caudal sexa o evento de despedida dentro do calendario festivaleiro. Durante a presentación destacouse a repercusión económica que ten o festival para a cidade de Lugo, cunha ocupación hotelera estes días do 100%. O retorno económico o ano pasado calcúlase en 7,3 millóns de euros. Toda a hostelería, os hotéis, todo cheo, o comercio, porque a xente que ven tamén compra, tamén vai aos viños, visita a nosa cidade, ve a nosa muralla, ve todo o que temos artístico e patrimonial, é dicir, o Caudal Fest convértese nun voceiro da nosa cidade moito máis alá da nosa muralla, moito máis alá da nosa comunidade, senón para toda España. A Deputación achegou ao Concello 50.000 euros para o desenvolvemento deste evento, que tamén ten unha repercusión económica para o resto da provincia. O presidente da institución destacou, ademais, a gran proxección que supoñen os dous grandes eventos nacidos en Lugo nos últimos 20 anos. Lugo foi capaz en poucos anos de ter dous grandes eventos a nivel nacional. O Caudal acaba de decir vos o que significa, pero en poucos anos tamén se considerou o Ar de Lucos, por exemplo, a nivel internacional. Por tanto, Lugo foi capaz de xenerar eventos nestes últimos anos, tanto musicales como culturales e históricos, que son capaces de poñernos no mapa, porque isto ponnos no mapa. Moita xente que non sabe onde está Lugo, pois a través do Ar de Lucos ou a través do Caudal si vai a saber onde está Lugo, incluso vai a poder visitar, nos pode facer de embaixadores da nosa cidade, da nosa provincia, e por tanto isto é realmente o importante, non? Nesta sexta edición do Caudal Fest tamén haberá presenza de formacións galegas e lucenses e estenderáse a outros escenarios. Como aperitivo, este xoves pola tarde actuará con entrada libre Virtula Tenis no Coliving Artístico Municipal do Carme e o sábado os DJs Galician Army nas Caldas do Miño a partir das 3 e tamén de balde.